Pois, bueno, eu son Estefi Llarllora, son licenciada en Arte Dramático por la RESAD, en Madrid. Logo tamén son monologuista, bueno, teño unha trayectoria tamén co mundo da comedia en paralelo ao mundo actoral. E tamén son productora dende fai case 4 anos con esta compañía que é Deste Xeito Producións, coa que estamos con Feminísimas. Feminísimas fala da amizade entre mulleres, non? Que por outro lado tamén queríamos as tres protagonistas da peza afondar sobre o feminismo. Neste proceso damos conta de que, bueno, o feminismo está actualmente, como todos sabemos, fragmentado en moi diferentes sensibilidades, moi duramente enfrontadas entre sí. Ser feminista significa moitas cousas e decidir e informarse de moitas diferentes variantes, matices e tal, non? E hai un plano de conflito ideolóxico superpotente dentro do movimento feminista, entón por iso queríamos que convivira este plano de conflicto co plano da amizade, que significa o amor, non? Que pasa cando o conflito non é só ideolóxico, senón que tamén hai unha relación de amor que sostén as tres personaxes, non? Moi contentos de estar dentro da rede da Deputación da Coruña, que nos permite, sen dúbida, poder facer chegar a nosa historia a lugares onde ao mellor non podería chegar, non? Atopamos en concellos, sobre todo pequenos, pois moito agradecimiento, non? Que podemos chegar a sitios moi inesperados, que tamén, por suposto, merecen ser receptores de determinadas historias e de as creaciones que están a facer en Galicia.